Xa podes dicir agora e así vamos. Sí, sí. Podemos comezar? Sí? Moi ben. Ola a todos, benvidos. É para nós moi gratificante que esteades con nós e que compartades con nós esta data. É unha data moi importante para a nosa asociación, IGA Ciencia, porque ten como lema estar a prol da ciencia galega e do galego na ciencia. Entón, en torno a esta data e neste marco, estamos desenvolvendo simultaneamente 5 actividades, pero esta é un pouco a estrela aquí nos ven a persoa máis importante, pero que nosotros, sabendo que nos gusta moi pouco esperar, pois iniciamos un pouquiño a presentación, non? Vamos a deixar un oco a Mario, delegado de Cultura. Hola, Mario. Bueno, estábamos comentando que esta data para nós é moi importante e que o acto central para celebrar este día quixemos facelo con un científico lucense, además, que é Luís Liz Marzán, e un científico lucense recoñecido tanto na Universidade de Vigo, porque estuvo máis de 15 anos traballando na Universidade de Vigo, el nos ratificará todo o que eu diga erróneo, pero ten o recoñecemento non solamente dos compañeiros científicos galegos, senón a nivel europeo. Acaba de marcharse para o País Vasco un centro de alto nivel que se chama Biomagune e que el será o director dese centro. E acaba de marcharse con unha subvención dada pola Unión Europea, dada a relevancia, supoño, do proxecto que presentaron e a relevancia dos traballos que están desenvolvendo, de 2,3 millóns de euros para estudar a comunicación entre bacterias. El foi acreedor, e seguirá sendo, non me cabe dúbida, porque esta ciencia é punteira, acreedor de numerosos premios, entre eles os premios Humboldt, Dupont, da Ciencia e moitos outros. Eu, agora vades a ter o privilexio de que vos, porque además de ser bo científico, é moi bo divulgador, de que vos introduza no campo da nanotecnoloxía. Unha materia que sabedes que é un tema que está relevante dentro de Ciencias para o Mundo Contemporáneo. Eu teño que agradecerlle que o ano que se implantou Ciencias do Mundo Contemporáneo como materia, organizamos varias actividades de formación do profesorado. Naquel momento que hoxe é presidente de IGA Ciencia, Manuel Díaz, e eu mesma, que era encargada da área de ciencias, pois organizamos cursos para o profesorado. Chameino para un curso que se desenvolvía en Burela, na outra esquina de Galicia, e aludín á súa condición de lucense para conseguir que viñera, porque sabía o ocupado que estaba, e a verdade é que non puxo ninguna pega, ao contrario. A sensibilidade como divulgador e, sobre todo, de algo que iba a ser proxectado no alumnado, en rapaces novos que son o noso futuro, pois se brindou inmediatamente. Despois en Lugo non puidera vir porque estaba moi atarefado, pero bueno, que lle agradezco moitísimo, e o que é unha pena é que xusto agora que entra en vigor al 11, sabedes que desaparece esta materia, Ciencias para o Mundo Contemporáneo, que intentaba levar á aula temas controvertidos socialmente da ciencia, para ver distintas perspectivas e que a hora de decidir e dar o noso voto e de participar como cidadáns tivésemos criterios en aqueles temas que son tan controvertidos que non hai un blanco e un negro, sino que temos que ter moita información para poder decidir como cidadáns. Eu, aínda que non debería dicilo, me pesa especialmente porque participei na elaboración do currículo de Ciencias para o Mundo Contemporáneo en Galicia. Perdemos esa materia, esperemos que vos avancedes neste campo ao marxe das materias que son institucionais ou non. Ben, na mesa, perdoade que non me los presentei antes, está o presidente
Diga Ciencia, Manuel Díaz Regueiro, que somos conscientes de que o importante aquí é oír a Liz Marzán e nos non vamos falar máis, xa falamos moito. El se reserva para entregar despois premios ao final do acto e, sobre todo, temos a unha persoa, a alguén que se dedica á política que dá. É dicir, que patrocina e que ten a sensibilidade suficiente para patrocinar actividades como estas, que promocionan o galego na ciencia e a divulgación da ciencia. Sin máis, pasamos a cederlle a palabra a Mario, que rematará. Moitas grazas, Inés. Bueno, e ademais de político, son político circunstancial, digamos, son profesor de secundaria, polo tanto, bueno, pois puideste ser os meus alumnos e o vosso profesor de tecnoloxía, non? Bueno, benvidos a Deputación de Lugo, a este Salón de Actos. Moitas grazas por acudirdes neste día tan especial para nós que é o 4 de novembro, non? Nesta quinta edición do Día da Ciencia en Galego. Un día para nós moi importante porque é a demostración a todo o mundo que o idioma galego é tan válido como os outros tamén para as materias científicas, non? Para as matemáticas, para a física e química e tamén para a tecnoloxía. Xa que dende hai uns cuantos anos ese decreto do plurilingüismo vétanos aos profesores destas áreas a impartir as nosas aulas en galego. Un pouco por ese motivo celebramos tamén nesta Deputación que é a vosa casa, a casa de todos os lucenses, pois este día, nun ano que ademais está dedicado á física, pero sobre todo aos sensores. Anímovos, a participar tamén e a ver a exposición que temos montada abaixo, non sei se xa estiveron ou van estar. Bueno, eu e esa Alsenfolio que ten reservado agora a continuación. O sinto é que todos non podedes ir, porque non cabedes na exposición. Pero tedes a exposición aberta todo o mes de novembro. Sí, en que se me citades a un día e unha hora, pois vos explico en outro momento, non hai ningún problema. O que chegou antes, que foi esa Ansel Foley, pois ten reservado esta a continuación. Sí, tenemos unha semana, pero é que me parece que ningún destes centros ten reservado unha sesión de sensores. Temos unha semana do 17 a 21 en que faremos actividades de un obradoiro de sensores. Supoño que además será moi interesante, en que veñen centros de toda Galicia, pero curiosamente non pedichedes esas, os vosos centros non pediron esas. Estuvo exposto e recibichedes correos igual que aquí, non podemos facer máis. Pero, bueno, de todas maneiras, o que é a exposición, en calquera momento desta semana, se queredes, me dades un telefonazo, enviades un correo e vos explicamos a exposición Sensores, que tamén penso que vos interesará, porque é un tipo de arte que supoño que no futuro será bastante común. É dicir, utilizar tecnoloxía para facer arte e formas xeométricas que evolucionan co tempo. Ainda así, a Deputación ten 4 museos espallados por toda a provincia, ten na propia Pazo de San Marcos tamén unha sala de exposicións, e que, nestes 5 puntos tedes exposicións abertas a todos os públicos, todos os días do ano prácticamente, non? Que nesta ocasión sempre facemos coincidir no mes de novembro pois exposicións relacionadas co ámbito científico, xa que consideramos que os museos tamén teñen que estar abertos ás áreas de ciencias e de tecnoloxía. E non me quería alongar moito máis porque temos esperando a Liz Marzán. Espero que disfrutedes con ele, que tomedes como exemplo este galego que chegou tan alto tamén no mundo científico e sempre tamén co galego por diante. Moitas grazas. Nada, bueno, pois, en primeiro lugar, moitas grazas por invitarme a participar neste acto. Pido disculpas por non poder estar presencialmente. Os outros compromisos non me permiten estar en Lugo hoxe, pero realmente é unha grandísima satisfacción pois ter a oportunidade de contar un pouquiño de certas visións sobre o que é a nanotecnoloxía parcialmente, sobre o encaixe que pode ter
na actualidade e no futuro, quizáis un pouquiño tamén para presentar un pouquiño de algunha das actividades que realizamos no grupo de investigación que eu dirixo. Bueno, vamos a levar isto dun xeito un pouco complicado porque como a presentación está aí e eu estou aquí, pois vou necesitar que alguén vaya dándolle un botón para que vaya avanzando a presentación. Non sei se estades vendo xa a primeira diapositiva. Eu prefería que a cámara estuvese enfocada á presentación para ver un pouco como vai, para que vaya sincronizada. Sí, neste momento xa está enfocada. Bueno, vais enfocar, porque agora te volveron a retomar a ti. Sí, perfecto, xa está. Bueno, entón, eu vou ir falando e cando haxa que darlle o botón, direi botón, por exemplo, para que vayades avanzando, de acordo? Perfecto. Vale, bueno, comezamos entón coa presentación. O título que puxen está claramente relacionado cos aspectos que se acaban de mencionar sobre o encaixe do que eran a presentación dos conceptos da nanotecnoloxía na asignatura de Ciencias para o Mundo Contemporáneo, e que efectivamente é unha pena que eso se deixe de impartir, bueno, porque a pesar de que realmente sí se imparten ciencias en moitas outras asignaturas, pois dar este enfoque de como a ciencia está presente no mundo actual, de como é importante ser capaz de debatir e discutir a relevancia e tamén os posibles riscos que poden xurdir de novas tecnoloxías, como os aspectos éticos tamén teñen que ser importantes, pois realmente é unha parte moi que sí se debería incluir dentro do programa educativo. Como vedes aí nesas imaxes que puxen na presentación, no? Se podemos volver anterior, sí. Realmente a nanotecnoloxía, despois xa de prácticamente 50 anos de estar falando dela, sigue sendo un pouco controvertida, e iso é un pouco o que pon ese muñeco de aí arriba que din que a onda do futuro vereino cando vexa. Bueno, pois é un pouco na nanotecnoloxía ten habido moitas promesas e, bueno, pois agora temos o reto realmente de demostrar que eso pode chegar. Entón, agora sí, se pasamos á seguinte, realmente penso que un dos aspectos importantes desta asignatura que tiñades e que xa non se vai impartir máis era realmente falar de quen son os científicos, de por que é importante que estén. Entón, bueno, aí vedes ese artigo que saiu recentemente na prensa onde di que case a mitad dos españois non saberían nombrar siquera o nome dun científico relevante. Obviamente, o importante da ciencia non é saber o nome dos científicos, pero moitas veces o saber quen fixo as cousas axuda tamén a recordar cales son as contribucións científicas importantes. Eu quero supoñer que todos recoñecedes aí como mínimo a Albert Einstein. Bueno, Albert Einstein probablemente é o científico que ademais proporciona a imaxe que sobre todo os máis xoves tedes dos científicos. Entón, aí na seguinte diapositiva fixe unha recopilación unha recopilación de imaxes que rapaces teñen publicadas en distintas páxinas de internet sobre cal é a imaxe que se ten dos científicos, non? Entón, bueno, curiosamente, moitas veces aparecen científicos con pelos moi exaltados, un pouco, quizáis, seguindo a imaxe de Einstein. En moitos outros casos veredes tamén que aparecen científicos con cara de malos ou de moi malos incluso. Se lle dades outra vez o botón, perdón, era na anterior, bueno, estaba este dibuixo animado onde tamén hai un científico malísimo que pelea co ornitorrinco. A seguinte que tedes ao lado, que xa está presentada,
ese é un caso bastante particular. Isto xurde dunha conversación que tuve hai un par de anos con outro colega galego que traballa en Madrid no Centro de Investigacións Biolóxicas. Pois un día que fundar un seminario nese Instituto de Investigación, cando rematamos, Xermán Rivas, que foi o meu anfitrión nese centro, contábame que a súa filla quixo organizar unha festa de cumpleanos e que cando chegaron á festa, así, a filla asistía á festa de cumpleanos e cando chegaron á festa, a nai da que cumplía anos dixolle que estaba un pouco apenada porque lle fallaran os payasos para a festa, pero que, bueno, que non pasaba nada porque o sustituíra por un par de químicos. Entón, bueno, pois igual esa tamén é unha salida laboral para os científicos, non? De todos xeitos, tamén hai outros casos, se seguimos avanzando, pois veremos que houbo algún intento de cambiar a imaxe dos xoves respecto dos científicos. Isto foi un experimento que se fixo nos Estados Unidos. Entón, o que fixeron foi primeiro visitar un centro educativo, pedirles a rapaces pequenos que pintaran a imaxe que teñen dos científicos, e pintaron esa que tedes aí na esquerda, moi parecida ás que víamos antes. Despois deso, leváronos a visitar un centro de investigación, donde puideron falar con científicos de verdade, ver un pouco cal era a actividade que realizaban e como se expresaban e como, bueno, de algún xeito as personalidades que se podían atopar, e despois desa visita pedírenlles outra vez que pintaran a imaxe que tiñen dos científicos e xa vedes que a imaxe nova pois cambia completamente, parece que é unha persoa normal. Para empezar é unha muller, o cual é boas noticias, porque realmente a porcentaxe de mulleres que se dedican á ciencia aumentou moi notablemente nos últimos anos, e penso que tamén é un aspecto moi importante porque a valía profesional das mulleres é claramente, como mínimo, tan boa como a dos homens. Bueno, eu penso que a imaxe que habería que ter é a que aparece aí a continuación, efectivamente, de persoas como a calquera, pero que se dedican a facer unha labor que é bastante diferente da que realiza a maioría da sociedade. Entón, casi, unha vez que vemos un pouco a imaxe, quería darvos unha definición que vi un día nunha presentación dun colega americano, onde el decía que a resposta á pregunta de quen son os científicos non debía ser que os científicos son os que sempre dan as respostas correctas, sino que son os que fan as preguntas axeitadas. É dicir, para avanzar no coñecemento, o importante, bueno, é moi importante ter as ideas claras sobre como resolver problemas científicos, pero realmente o que fai avanzar a ciencia é saber cales son esos problemas científicos que hai que resolver. E iso significa facer as preguntas máis axeitadas. Entón, que fai falta ter para ser científico? Pois aí tedes unha lista que pode ser indicativa. Primeiro, hai que ter moita curiosidade, hai que saber preguntarse realmente por que as cousas son como son. É imprescindible poñer moita paixón, porque senón é moi fácil perder o interese, é moi fácil darse por vencido cando xurden dificultades para responder esas preguntas. Hai que ter moita capacidade de crítica, sobre todo para discutir ideas presentadas por outros, pero tamén hai que saber aceptar as críticas que se fan ás ideas que presenta un mesmo. Hai que ter moitísima disciplina para saber dedicar tempo primeiro a ler o que presentan os demais, pero tamén para saber continuar os experimentos durante moito tempo a pesar das dificultades e dos fracasos. Por desgracia, hai que ter tamén un manexo importante do inglés. Efectivamente, como se indicaba anteriormente, calquera idioma é igual de válido para presentar, para falar de ciencia e para presentar resultados científicos, pero hoxe en día o idioma de transmisión e de discusión da ciencia é o inglés, e, polo tanto, é un segundo idioma que todos temos que coñecer e ser capaces
de expresarnos nel. Respecto desto, tamén é claramente importante ter bo acceso á información, de xeito, agora mesmo hai un debate importante sobre a capacidade de acceso do público en xeral a toda a información científica. Hai unha nova corrente que se chama Open Access, acceso aberto á información científica, e realmente xurde de que como o 90% da investigación se fai financiada con fondos públicos, a sociedade debería ter acceso á información. E agora mesmo é algo que non existe porque as editoriais que publican os resultados da investigación cobran cantidades moi grandes para dar acceso á mesma. Por lo tanto, é algo que habería que discutir en detalle. E, bueno, fai falta capacidade de comunicación. Espero que esta presentación sirva para que xudguedes vos mesmos se un científico ten capacidade de comunicación. Bueno, entón, de cara a isto, un pouco para poñer en contexto tamén a importancia de facer investigación. Obviamente hai unha importancia relacionada con entender o mundo no que vivimos, esa é claramente unha motivación fundamental para facer ciencia, pero con un par de transparencias quería demostrarvos que tamén é importante facer ciencia para que a sociedade avance e para que siga habendo un desenvolvemento económico importante. Un exemplo é o campo do desenvolvemento de novos materiais, que un pouco é o campo de traballo onde eu me movo, porque a nanotecnoloxía está moi relacionada. Neste contexto, obviamente, sempre foi moi importante contar con materiais para fabricar dispositivos, para realmente que a calidade de vida vai mellorando a medida que se desenvolven novas formas de traballar e novas comodidades. Aí vedes exemplos de como na antigüedade pois realmente o que se facía era utilizar materiais eminentemente directamente sacados da natureza, procesados dunha forma máis ou menos rudimentaria, e iso servía para fabricar instrumentos de todo tipo. Obviamente, despois xa chegou tamén a época máis industrial, onde tamén as materias primas naturais pois procesábanse dun xeito un pouco máis traballado para fabricar pois ferrocarril, por exemplo. Na era tecnolóxica, que sorprendentemente é moi reciente, non se pode comparar con toda a etapa anterior, pois nesta etapa tecnolóxica realmente o cambio fundamental é que se fabrican materiais que non están disponibles directamente na natureza. O desenvolvemento deses materiais que permiten fabricar todos os instrumentos. Entón, aí podedes ler esa definición que eu lín en alto. Recordo simplemente o máis destacado é que estamos nunha escala determinada de tamaños de materiais e que nesa escala as propiedades químicas e físicas cambian de forma radical e, ademais, para cada material as propiedades poden cambiar en función do tamaño. Se pasamos á seguinte, non tanto... sí, perdón, está ben. Bueno, aí ese é un dato histórico. Non é realmente que aí se falase por primeira vez de nanotecnoloxía, pero sí se fixeron prediccións de avances que deberían chegar coa nanotecnoloxía. Isto foi unha conferencia que deu Richard Feynman uns poucos anos antes de que lle deran o premio Nobel por outros descubrimentos bastante diferentes, pero Feynman era alguén que era moi inquieto e que lle gustaba moito falar dende un punto de vista prácticamente filosófico. Entón, deu unha conferencia a finais do ano 1959 onde falaba de que realmente había unha parte do mundo ou da natureza que estaba realmente sin estudiar e sin aproveitar, e que se trataba de obxectos que teñen estas dimensións tan pequenas que realmente se estaba un pouco ignorando naquel momento. Entón, el predecía que moi pronto seríamos capaces de manipular a natureza prácticamente átomo a átomo.
que unha vez que eso fora posible, daría lugar a montóns de fenómenos diferentes que se aproveitarían para avanzar na tecnoloxía. Entón, unha das prediccións que facía Feynman nesa charla era que incluso coa tecnoloxía disponible no ano 1959 sería posible escrever os 10 volúmenes completos da Enciclopedia Británica riba da cabeza dun alfiler. De feito, puxo un premio, un concurso, para o primeiro que demostrase que realmente eso era posible, e realmente tardáronse moi poucos anos en que se demostrase iso. Ese texto que vedes aí é realmente parte da conferencia de Feynman escrita con letras de dimensións de nanómetros, empregando un dispositivo que vos vou presentar na seguinte transparencia, que permite non só manipular átomos, sino tamén depositar átomos e moléculas dun xeito moi controlado. Entón, isto é algo, aí vedes un pouco a escala, a formiga e a escala, para que vexades o pequeno que nos imos mover. Entón, este aparato o que ten é unha punta que remata nesa punta tan finiña, que pode recorrer superficies prácticamente vendo átomos un a un. Así que realmente é un instrumento que nos permite facer unha caracterización de materiais cun nivel de detalle que era completamente impensable antes dos anos 80. E isto deu lugar realmente a un dos primeiros premios Nobel relacionados coa nanotecnoloxía. Como veredes agora mesmo, non só este equipo permite observar a materia con ese nivel de detalle tan grande prácticamente átomo a átomo, sino que empregado dun xeito determinado permite tamén manipular, non só observar, sino tamén manipular. Aí vedes, aplicando un potencial determinado dende a punta dese microscopio, pódense ir arrancando átomo a átomo dese material, desa superficie, e prácticamente escrever con letras que teñen tamaños de átomos. Tamén se pode manipular e mover átomos riba dunha superficie, e isto permite facer estudios completamente novedosos que non eran pensables antes desa época. Outro exemplo de como avanzaron as tecnoloxías que nos permiten realmente observar e manipular materiais nestas escalas, temos aí imaxes de microscopios electrónicos. Aí vedes a fotografía en branco e negro, é prácticamente un dos primeiros microscopios electrónicos que se fabricou xa nos anos 50, e por eso Feynman decía que con ese aparato se podería facer esa manipulación. Hoxe en día temos microscopios electrónicos que permiten realmente observar materiais dun xeito realmente increíble. Se avanzamos un pouquiño, aí vedes esa rexilla que está riba dunha regla, eso é o sustrato onde se colocan os nanomateriais para introducirlos no microscopio electrónico. Se avanzamos unha vez máis, bueno, pues aí vedes un pouco como a medida que se vai aumentando a magnificación van aparecendo estructuras e ao final aparece unha nanopartícula que se ve con puntiños. Vedes os puntiños na nanopartícula? Pois eso realmente indica que este microscopio electrónico nos deixa ver non só a forma da partícula e o tamaño da partícula, sino que incluso podemos recoñecer os átomos dentro da partícula. Eses puntiños que vedes aí son proxeccións de liñas de átomos que se poden distinguir dentro do microscopio. Se pasamos á seguinte, veremos que incluso esas reconstruccións que vedes aí son reconstruccións tridimensionais onde cada boliña que se ve aí sería a posición dun átomo. Se avanzamos un poquinho máis, a ver se funciona, aí vedes unha reconstrucción tridimensional de dúas nanopartículas onde se pode ver exactamente a xeometría cun detalle que sería impensable fai moi pouquiño tempo. Por que é importante facer estas observacións con tanto detalle? É importante porque, como os falaba antes, o tamaño e a xeometría exacta na escala do nanómetro é o que vai definir as propiedades das partículas e vai definir para que aplicacións as podemos empregar. Entón, entrando xa no mundo das aplicacións, isto é un pequeno resume de posibilidades de obxectos que podemos ver
na vida habitual, onde realmente xa pode haber componentes basados en nanotecnoloxía. Primeiro, bueno, aí vedes a Torre Eiffel, pois, por exemplo, na Torre Eiffel pode haber pintura basada en nanopartículas para evitar a corrosión do metal que forma a torre. Os menús de algúns restaurantes xa veñen en tablets, que agora xa ademais as tedes todos prácticamente na casa, que están basadas en moitos componentes nanométricos e en xeitos de traballar baseados en nanotecnoloxía. Pode haber componentes na roupa que leven sensores que permitan incluso facer un control do ritmo cardíaco ou da saúde das persoas. Nos coches fai moito tempo que existen nanopartículas que actúan como catalizadores para procesar mellor os combustibles e evitar que haxa máis contaminación. Incluso nos artigos alimenticios hai moitos componentes tamén que están baseados en nanotecnoloxía, tanto para evitar que se estropeen os alimentos, como para mellorar os produtos para empaquetar os alimentos. Na seguinte transparencia temos... había un anterior. Bueno, esa, sí, perfecto. No, perdón. É que me lío aquí con miña pantalla, que teño máis cousas das debidas. Aí vedes máis produtos máis en concreto, tanto dende sistemas de limpieza como os famosos cristais autolimpiables que permiten que a suciedade non se acumule e que se formen gotas que arrastren a suciedade, chegando a produtos cosméticos, por exemplo, cremas solares que levan nanopartículas que absorben a radiación ultravioleta, e chegando tamén, como vedes aí, a produtos alimenticios. Mais en concreto, para falar de materiais, na seguinte transparencia vedes prácticamente o que máis se coñece como materiais de nanotecnoloxía, a familia nano do carbono. Supoño que en algún momento oístes falar dos fulerenos, dos nanotubos de carbono e máis recentemente do grafeno. Realmente estes produtos fixéronse tan importantes que houbo xa 2 premios Nobel baseados no descubrimento destes materiais, un inicialmente sobre todo relacionado cos fulerenos e cos nanotubos, no 2010, baseado no descubrimento do grafeno. Bueno, estes materiais están compostos somentes de carbono. Non sei se o carbono vos di algo en respecto a materiais. As dúas formas máis habituais de carbono son o diamante, que todos coñecedes, e o grafito, que está nas minas dos lápices. Pero o carbono pódese organizar dun xeito un pouco diferente, máis relacionado co grafito que co diamante. Estas formas de organizarse do grafeno en dimensións de nanómetros dalle propiedades completamente diferentes das que pode ter o diamante e o grafito. Se avanzamos un pouquiño máis, aí vedes un pouco, por exemplo, esa é a estructura dos nanotubos de carbono, que prácticamente se poden ver como láminas de grafito que están envolvidas en sí mesmas e forman eses tubos de dimensións moi pequenas. Aí nese vídeo que pasou tan rápido podíase ver o crecemento dos nanotubos, pero o importante realmente é que estes nanotubos, debido a esa estructura de tubo, esa estructura tubular, teñen propiedades, por exemplo, mecánicas realmente espectaculares. Aí nesa gráfica que xa tedes, podedes ver unha comparativa da dureza dos nanotubos, da resistencia mecánica, comparada, por exemplo, co aceiro inoxidable, que é o cubo máis baixiño que tedes na gráfica. O sea que realmente, se nunha escala de resistencia mecánica o aceiro estaría no 1,5, os nanotubos de carbono estarían no orden 200, prácticamente 100 veces máis
que o aceiro inoxidable. Nesas outras imaxes que acaban de aparecer, vedes obxectos onde xa se aplican nanotubos de carbono por esa dureza que, ademais, está combinada con moi pouco peso. Son materiais moi lixeiros que, ademais, teñen unha resistencia mecánica moi importante e, por eso, poden ter aplicacións moi importante en avións, pero tamén en obxectos deportivos como raquetas ou como bicicletas, onde a resistencia mecánica xunto coa lixereza é moi importante. O último produto de nanocarbono é o grafeno, que prácticamente é incluso máis lixeiro. Aí vedes na seguinte, se aparece agora, debería aparecer un gato arriba dunha hamaca. É un exemplo de que unha hamaca de 1 metro cuadrado feita de grafeno pesaría prácticamente unha décima dun miligramo, prácticamente nada, e sería suficientemente forte para resistir o peso dese gato colocado en riba dela. Bueno, nas seguintes gráficas só teñen sentido se temos conexión a internet. Temos conexión a internet? Sí, din que sí. Sí, pois se podedes pinchar riba desa gráfica que pon YouTube. Moi ben, vámoslo intentar. A ver se sale. Na gráfica de abaixo. No, No, bueno. hacia atrás. Bueno, non importa, non o vamos liar máis. Vale. Vale, entón seguimos coa seguinte. Vale, bueno, unha pena porque, bueno, se podedes despois ver ese vídeo de YouTube, aí realmente se presentan algunhas das propiedades máis, bueno, máis futuristas do grafeno que, bueno, que poden resultar bastante interesantes. Bueno, pasamos entón a outra cousa. Nesa outra Espera un momentín que me parece que vai o vídeo de YouTube ao que te referías. Sí, seguro. Se non, non pasa nada. Mirádelo máis tarde porque temos moitas outras cousas de que falar. Creo que este que está aparecendo aí, non? A ver, debería salir unha rapaza cos ollos rasgados levantándose da cama. Se non funciona non importa, que anoten a dirección e que o vexan na casa, porque eso é moi fácil de entender directamente. Bueno, entonces, se che parece, pasamos á seguinte. Bueno, esto está directamente relacionado... na seguinte, sí. Está directamente relacionado coa investigación que facemos no meu grupo de investigación, por raro que parezca. Isto é un exemplo de aplicación de nanotecnoloxía xa nos tempos dos románs. Esta é unha copa fabricada supostamente no século IV despois de Cristo. É unha copa bastante interesante porque en función de como se ilumine, a cor do vidro que forma a copa cambia entre vermello e verde. Se pasades un pouco máis, aí se indica que realmente esas cores orixinan de nanopartículas de ouro e prata que están metidas dentro do vidro da copa. Esta copa pódese visitar no Museo Británico, como vedes aí nesa foto, eu visitei o Museo Británico e fun ver a copa. Realmente aí o que teñen é a copa colocada nunha estantería e detrás da copa hai unha lámpara que se encende e se apaga intermitentemente. Entón, cando está encendida, vese a copa dese color vermello. Esas dúas fotografías son as que puiden sacar eu ca miña cámara. Cando está encendida a lámpara, realmente o vidro vese vermello. Cando está apagada, vese unha cor verdosa, bueno, máis difusa que no vídeo ese que está na página web do Museo Británico, pero hai unha diferencia bastante notable. A diferencia é que cando está encendida a lámpara vemos a luz transmitida a través do cristal. Cando está apagada, vemos luz reflexada do que é a iluminación da habitación. E debido ás propiedades desas nanopartículas, eso orixina diferentes cores. Na seguinte, aí vemos que eso tamén se aplica nas vidreiras das catedrais. Isto é un asunto bastante interesante, porque, bueno, cando teñades oportunidade de ir á catedral, esta é a de Notre Dame en París.
pero hai na de Lugo estou seguro que hai tamén, a verdade é que nunca me fixei demasiado, pero seguro que as tedes. Pois invítovos a que comparedes a cor da vidreira mirada dende dentro da catedral e dende fora, e veredes que hai unha diferencia espectacular. A diferencia xurde de que somente cando vemos luz transmitida, neste caso a luz do sol que pasa a través da vidreira que vemos dende dentro, vemos esas cores tan intensas nos vidros que compoñen as vidreiras. Dende fora, o que vemos é luz reflexada e non podemos observar as cores. Por qué? Porque esas cores proceden, unha vez máis, de nanopartículas que están impregnadas dentro do vidro, pero son tan pequenas que reflexan moi pouca luz, pero absorben moita. Esas son as propiedades derivadas do tamaño nanométrico das partículas que están impregnadas neses vidros. Bueno, hoxe en día coñecemos a razón deso. Bueno, por difícil que coste de ver, intentaré clarificalo nun momento. Eso pode dar lugar a aplicacións moi importantes no campo da nanomedicina. Si podemos pasar, exactamente. Entón, a nanomedicina é un campo realmente moi importante dentro da nanotecnoloxía e baséase en utilizar as propiedades de nanopartículas, de partículas de distintas composicións, pero deses tamaños tan pequenos que temos falado, para distintas aplicacións médicas como poden ser diagnóstico, terapia, rexeración de texidos, moitas cousas diferentes. Entón, un exemplo que todos ides coñecer aparece na seguinte transparencia e é o test de embarazo. Esta é nanotecnoloxía relativamente antiga, leva como mínimo 40 anos podéndose utilizar. Bueno, supoño que ningún de vos sabedes, excepto os profesores, e ningún de vos sabedes como funciona o test de embarazo. Por eso vos lo vou explicar. Aí tedes un exemplo de un modelo relativamente antigo, onde o que hai é unha ventaniña na parte de abaixo que é onde se introduce na orina da muller que pensa que pode estar embarazada. Por capilaridade a orina difunde cara arriba, entón hai outra ventana onde hai dúas liñas, unha ten unha T que sería o resultado do test e outra é unha C que é a liña de control. Entón, a liña de control dinos se o test é fiable ou non, e sempre ten que poñerse vermella. A T só ten color en caso, só adquire cor en caso de test positivo, de que haxa embarazo, e se non hai embarazo non aparece coloración. Bueno, en que se basa isto? Pois aí o vedes, baséase en que aí hai nanopartículas de ouro que teñen color vermello. Entón, se avanzamos, aí o que vedes é esas nanopartículas levan unida á superficie un anticorpo que é característico de biomoléculas que só están presentes na orina en caso de que exista embarazo. Entón, nese caso, as nanopartículas únense a esas biomoléculas e na liña de test temos outro anticorpo que é outra vez sensible a esas mesmas moléculas. Entón, en caso de que eso exista, as nanopartículas quedan atrapadas nesa parte que ten o anticorpo específico, e entón vemos a cor específica desas nanopartículas de ouro. Consecuencia, primeiro, non podemos decir que a cor dourada é ese tono que todos coñecemos. En función do tamaño das partículas de ouro podemos ver cores completamente diferentes. E outra consecuencia, grazas a esa cor tan intensa que teñen as nanopartículas de cor vermello, podemos ter unha aplicación tan importante como o test de embarazo. Exemplos de outros tipos de nanopartículas que se poden fabricar, que estas en concreto están fabricadas no meu laboratorio, indica que realmente coñecendo un pouco as técnicas químicas, as reaccións químicas e como aplicalas, pódense fabricar partículas de ouro de morfoloxías completamente diferentes. Invito vos a que se tedes oportunidade
lexades un artigo que debería salir no mes de decembro na revista Investigación e Ciencia, que escribimos unha colega madrileña máis eu, que, bueno, entre outras cousas, fala deste tipo de nanopartículas, da súa fabricación e das súas propiedades. Se avanzamos unha máis, aí vedes que... no, perdón. Sí, no, está ben. Sigo confundindo, me pido disculpas. Aí podedes ver que disolucións que conteñen esas nanopartículas teñen cores completamente distintas. Todas esas cores que vedes aí son partículas de ouro, simplemente cambia o tamaño e a xeometría das partículas. Isto pode parecer unha tontería, pero unha vez máis pode dar lugar a aplicacións moi importantes. Bueno, ahora sí, pasamos á seguinte. Necesitaría... sí, pois eu perdí unha diapositiva aquí. Bueno, sí, nesa estou eu, vale. Se podemos ver ese vídeo, debería aparecer, ¿no? Debería ir... ¿Está funcionando? Podese ver o vídeo? Podese ver o vídeo, di. Aí va. No, perdón. A seguinte, a ver. Sí, unha máis. No, perdón. A ver, si podemos ir para atrás. Máis atrás. Este vídeo, podese ver? Igual temos que... Parece que non entra. A ver si pinchando directamente... Tarda uns segundos, sí, xa está. Moi ben. Bueno, pois este é un exemplo de aplicación de nanopartículas de ouro no meu laboratorio, no que, bueno, pois fabricamos unha tinta feita con partículas de ouro, esa tinta cárgase nunha pluma, directamente pódese escribir con partículas de ouro riba dun papel, de xeito que en cada zona que vai quedar pintada, esa zona pintada contén nanopartículas. Entón, o que imos facer é empregar ese papel pintado como sustrato para a detección de biomoléculas. Parece un pouco ciencia ficción, pero realmente unha vez que temos eso aí, recortamos, colocamos encima o líquido no que queremos facer unha detección de unha cantidade moi pequena de certas moléculas, colocámolo nun aparato que se chama un espectrofotómetro, e aí medimos directamente e aparecen señais, eses picos que vedes aí que empezan a aparecer, son completamente específicos dunha molécula que queremos detectar. Pero hai que darse conta que a cantidade de moléculas que temos aí é extremadamente pequena. Podemos chegar a detectar incluso, en certos casos, unha sola molécula dunha sustancia determinada. Para que sirve isto? Pois, por exemplo, podemos tomar mostras de orina e buscar as señais correspondentes, pois, por repetirme un pouco, as biomoléculas que indican que existe embarazo. Pero tamén, por exemplo, a moléculas que indiquen a presencia de cancro ou de outras enfermedades. Bueno, xa vexo que pasastes a seguinte transparencia, está ben? Bueno, esta transparencia é un pouco de aviso, porque moitas veces en internet podemos atopar exemplos de nanomedicina que son completamente incontrolados. Aí vedes unhas fotografías de cousas que se poden atopar en internet de aparentes aplicacións de nanopartículas de ouro. Un dos lemas desas páxinas web é The Solution for the Soul, Colloidal Gold, The Solution of the Soul, que significa oro coloidal, a solución para a alma. E realmente aí recomendan beber directamente esas nanopartículas de ouro para curar todo tipo de enfermidades. Aparentemente, eso básase, bueno, por exemplo, aí nese do medio vedes que recomendan tomar ouro para problemas de articulacións, e incluso, bueno, nesa outra recomendan tamén tomar ouro para vitalizar certas cousas e ter máis vigor. Pois con eso hai que ter moito cuidado, porque eso non está demostrado e ademais hai
moito risco de que haxa efectos secundarios. Pero realmente sí hai moitas aplicacións destes materiais en medicina, e un está nesa gráfica que acaba de aparecer, que fala de liberación controlada de fármacos. Un dos problemas da terapia convencional é que cando tomamos unha medicina, directamente a concentración do fármaco aumenta moito no corpo e por eso hai risco de que haxa efectos secundarios. Si conseguimos ter unha liberación moito máis controlada, dirixida á zona do corpo onde debe actuar e que se libere de forma moito máis gradual, entón o risco de efectos secundarios é moito máis baixo. Nas seguintes vedes tamén exemplos onde nanopartículas se utilizan para facer diagnóstico. Por exemplo, aí empregáronse partículas que son fluorescentes e que levan asociada un marcador que só permite que as nanopartículas se acumulen nunha zona onde exista, por exemplo, neste caso, un tumor nun ratón. Entón, inxéctase o líquido cos nanopartículas no rato, e despois dun tempo vese que se acumulan as nanopartículas nunha zona determinada que é exactamente onde está situado o tumor. Por lo tanto, eso sería unha técnica de diagnóstico moi eficaz. Na seguinte gráfica, aí hai un exemplo de terapia baseada en calentamento localizado. Neste caso, inxéctase nanopartículas que absorben un láser que non afecta ao tecido humán, pero que en contacto con esas nanopartículas fai un calentamento moi controlado. Entón, se as nanopartículas se colocan riba dun tumor, pódese matar selectivamente as células canceríxenas sin afectar o tecido que está alrededor. Por lo tanto, temos unha técnica que pode ser moito máis localizada. Bueno, nese vídeo que acaba de empezar, isto é un vídeo promocional de outra técnica que non está basada en partículas de ouro, sino en partículas de óxido de ferro. A ventaxa de este material é que se pode cubrir dunhas moléculas que o protexan. Entón, con nanopartículas aí vedes unha comparación do tamaño da nanopartícula respecto dos glóbulos vermellos. E o que se propón aquí é ter un líquido, como aí vedes, formado desas nanopartículas, que se pode inxectar nun paciente, que nas nanopartículas vayan dirixidas, neste caso, directamente dentro do cerebro, directamente a un tumor cerebral. Isto é algo que se fai con pacientes en estado terminal. As nanopartículas inxéctase nunha zona directamente relacionada co tumor. Aí vedes, á esquerda serían as células sanas, á dereita as células canceríxenas. Entón, o paciente, coas nanopartículas aí incluídas, métese nun equipo que excita un campo magnético. Cando as nanopartículas están localizadas dentro do tumor, aplicando ese campo magnético, hai outra vez un quentamento controlado das nanopartículas que induciría a morte celular exclusivamente das células canceríxenas. Aí vedes como as nanopartículas cambian de color un pouco representando ese calentamento. Entón as células empezan a sentir que non están a gusto e fan unha destrucción selectiva. Entón esa sería outra terapia por hipertermia, pero basada en nanopartículas magnéticas. Bueno, si pasamos agora a seguinte transparencia, isto é prácticamente xa o final. Isto é un pouco unha reflexión, porque moitas veces hai certas reticencias á aplicación de nanotecnoloxía derivadas da posible toxicidade das nanopartículas. Isto é algo que realmente hai que ter en conta, porque estamos falando de materiais moi novedosos que realmente non están estudiados suficientemente. É moi importante ter controles de que esas nanopartículas que queremos meter dentro do corpo para facer a cura de certas enfermidades non vayan causar outras enfermidades ao lado.
Ademais, tamén é moi importante controlar a produción masiva destas nanopartículas que poden ter efectos na saúde e tamén no medio ambiente. Sin embargo, esos exemplos, esas fotografías que tedes aí, o que queren indicar é que realmente, incluso antes da nanotecnoloxía, antes de fabricar a propósito nanopartículas para todas estas aplicacións, realmente existen moi alta cantidade de nanopartículas que xa están a noso alrededor. Por exemplo, cando un volcán fai erupción, desprende toneladas de nanopartículas de arcillas que indudablemente chegan ao medio ambiente e chegan tamén ao interior das persoas que están aí cerca. Avións, coches, centrais térmicas, etc., liberan tamén un montóns moi grandes, cantidades moi grandes de nanomateriais de distintas composicións que é importante tamén saber o que fan. Polo tanto, bueno, pois dun xeito tamén indirecto, a existencia da nanotecnoloxía permite aprender a controlar e a coñecer os posibles efectos secundarios destes materiais que en calquera caso están cerca de nós. A última transparencia volve tamén a Feynman, que xa vos falei del, que foi este mesmo que falaba do que podería chegar a ser a nanotecnoloxía. Pois Feynman escribiu unha serie de libros con reflexións e consellos. Bueno, fixen aí unha recopilación de algúns que me chamaron a atención e que pensei que poderían ser útiles para xente nova como a vos. Bueno, aí os podedes ler, se queredes fago a traducción. O primeiro principio é que non debes engañarte a ti mesmo e ti eres a persoa que é máis fácil de enganar. Así que un ten que saber realmente o que quere ser e o que quere facer. O segundo é que non hai que ser o que outros esperan que un sexa. Moitas veces vémonos presionados a facer cousas porque pensamos que os demais esperan que fagamos iso, realmente hai que facer o que un pensa que é correcto e adecuado. Outro principio bastante importante que el aplicaba a sí mesmo é que naceu sin saber e que despois de moito tempo deuse conta de que realmente no tempo dunha vida prácticamente non dá tempo, só dá tempo a cambiar algo aquí e alá, que realmente non hai tempo de coñecer ningunha parte remotamente pequena do que existe no mundo. Outra que xa falei antes indirectamente é que non pasa nada por dudar e ser escépticos, porque realmente dudando e sendo escépticos é a única forma de facer novos descubrimentos. Outro asunto esencial é que non hai ningún problema que sexa ou ninguna cuestión a resolver que sexa demasiado pequena ou demasiado trivial si realmente podemos aportar algo para solucionalo. A última que seleccionei é que os problemas que merecen a pena son aqueles que realmente podes resolver ou axudar a resolver, os que podes contribuir algo para avanzar no coñecemento ou na sociedade. E con isto termino, con isto remato. Moitas gracias por atender e se tedes preguntas podemos intentar resolvelas nun tempo razonable. Moi ben. Bueno, ti o millor non lles puideches ver as caras, pero estiveron todo o tempo moi atentos, co cal nosotros tamén lle agradecemos e nada, vaya ese aplauso de recoñecemento o que ti nos aportaches hoxe. Moitísimas gracias por axudarnos a celebrar como merece este día. Moitas grazas. Adiós. Adiós, poñerémonos en contacto. Gracias. Graciñas, adiós. Moitas grazas por acudir. Profesores, un profesor do Leiras Pulpeiro, por favor.
Ángel Pole, profesora Doies Ángel Pole. Ahora, un momentiño, por favor, solamente un último aviso. Tiñamos... Tiñamos máis premios para outros centros que participan no Día da Ciencia en Galego, pero que non poden vir, especialmente pois, algúns temos outros concursos e que van a participar, entonces incluso lle vamos a dar este tipo de agasallo aos centros que veñen aos Obradoiros, pero que habría máis premios que non vamos aquí a citar. Por exemplo, pois, para o CEIB de Cervo, que normalmente traballa moito e especialmente ben o Día da Ciencia en Galego, pois temos aí reservado un agasallo e a Escola de Lago tamén. Ben, pero o que queremos é tamén agradecerlle a Mario Oteiro tamén o traballo que leva de organizar isto con unha obra que é unha obra 3D miña que se expuxo en Seúl e que lle queremos regalar e darlle un aplauso polo... Poñedevos os dous de pé. Poñedevos os dous. Debedes saber que esta obra foi elexida para ser exposta no Congreso Internacional de Matemáticas e Arte que se celebrou en Seúl. É unha obra de Manuel Díaz Regueiro e feita con unha impresora 3D, co cal é un exemplo da arte actual, da arte futura e actual. Moitas grazas. Os alumnos do Ángel Pole que se queden un poquinho atrás cando saian para baixar abaixo e organizar aqueles que poden entrar a ver a exposición e esperamos que o vindeiro ano poidamos volver a celebrar conxuntamente o Día da Ciencia en Galego. Gracias.